penso que o destino turístico Rías Baixas, na actualidade, é indudable que estás a converter nun destino de turístico importantísimo, xa non para Galicia, senón para toda España. O SICTEC nos facilita o día a día porque non só nos proporciona as ferramentas adecuadas para poder traballar día a día a través dos procedementos, senón que a través do asesoramento de todos os integrantes que forman parte deste distintivo, conseguen que o noso facer diario pois, chegue a bo porto ou sexa unha ferramenta máis á hora de prestar un servizo de calidade ao turista. Estar dentro do que é a rede do Sistema Integral de Calidade Turística danos unha maior visibilidade. Despois, ter este distintivo dende hai xa anos danos un recoñecemento, un posicionamento dentro do que o turismo, xa non a nivel galego, senón a nivel nacional, incluso internacional, aparecemos pois en páxinas, aparecemos pois en actividades de carácter turístico. Ademais, este distintivo a xente recoñece como un distintivo de calidade e cando ve que estamos que temos esta distinción, xa saben que o Museo de Pontevedra aposta pola calidade. Por suposto que eu animo a calquera institución ou organismo ou entidade a formar parte do SICTEC. O custo que nos levou a facer adhesión ao SICTEC foi un custo cero. Está subvencionado pola Deputación de Pontevedra.